O Goberno español anunciou a súa intención de prohibir o acceso a redes sociais aos menores de 16 anos, unha medida que busca reforzar a protección da infancia no entorno digital e poñer límites ás prácticas das grandes plataformas tecnolóxicas. O anuncio fixo o presidente Pedro Sánchez durante unha intervención internacional e pretende dar resposta á crecente preocupación social polo impacto das redes nos menores. Segundo o Executivo, o obxectivo é garantir un espazo digital máis seguro, evitando situacións de abuso, exposición a contidos prexudiciais ou dinámicas adictivas. A futura regulación obrigará as plataformas a implantar sistemas efectivos de verificación da idade, de xeito que non abondará con declarar unha data de nacemento falsa para acceder ás redes. Ademais, as empresas pasarán a ter responsabilidade legal directa se non cumpren as ordes de retirada de contidos ilícitos, como mensaxes de odio ou material ilegal. Dende o ámbito educativo, a medida está a ser maioritariamente ben recibida, xa que existe unha preocupación crecente polo uso intensivo das redes entre menores, aínda que existen dúbidas sobre como se fará realmente efectiva esta limitación. Consideramos que non só prohibir, tamén ten que haber, por suposto, educación para que saiban das vantaxes que teñen as redes sociais, pero tamén das cousas prexudiciais que estamos vendo. Pero para menores de 16 anos, sí que, a maioría de docentes consideramos que debe haber unha prohibición. Agora o difícil é ver como van facer para que realmente non podan acceder. Eso sí que me parece complexo técnicamente. A mí me parece ben, desde a miña perspectiva personal, que se limite a menores de 16 anos como se limitan outros tipos de acceso, o que non sei moi ben é como se vai a legislar todo este tipo de temas, sobre todo en todo aquilo que ten que ver con redes de carácter educativo. Dende o IES Virxe do Mar, en Noia, aseguran que moitos alumnos son conscientes desta dependencia social. No enquisa de convivencia que fixemos o ano pasado no centro, os propios alumnos responden que se sinten como esclavos das redes sociais, que saben que lles prexudican. Eles sábeno, eles mesmos, o que pasa que é moi difícil sair daí, porque se non están os teus amigos e ti non formas parte dese grupo. Entón, é algo moi complicado. En moitos casos, detéctase que algúns rapaces chegan a pasar ata 10 horas diarias conectados, unha situación que pode afectar ao rendemento académico, á saúde mental e ás relacións sociais. Pero al día 9 horas y los fines de semana, demasiada. Tipo, desde que me despierto hasta que me voy a dormir, tipo como hasta las 3, 4 de la mañana. E mesmo dende as institucións educativas tamén recordan as plataformas adaptadas no ámbito. Dende o CEPRE e a SEGADE defenden que xa educan aos cativos con moita seguridade no asunto. Nos, desde a nosa aposta por o software libre, polo avalar dentro do noso centro, por educar en Edisgal, digamos, e en plataformas de tipo educativo, intentamos que o acceso dos nenos sexa o máis seguro posible. Despois, nas casas, pois é outro tema que non podemos xestionar. Con todo, o Goberno defende que se trata dun paso necesario para protexer aos menores nun entorno digital cada vez máis complexo e agresivo, algo que tamén defenden dende as institucións educativas. Creo que unha vez que pase un ano, 2 anos, é algo que ten que ser así. E as familias, nos estamos traballando con adolescentes que xa están nesa idade con móviles, a maioría, hai poucos alumnos que non o teñan. Pero os que veñen, por exemplo, do colexio, pois que teñan xa esta medida e xa non vayan accedendo, pois é algo que as familias, eu creo que sí que pedimos. Nos levamos moitos anos intentando transmitirlle ás familias pois que reflexionen sobre o tema, que reflexionen. Hai, por exemplo, detectamos moitas familias que están que son moi digamos que non están moi a favor do libro digital, non? E, sin embargo, si sabemos que eses nenos teñen acceso por outras vías familiares e tal, pois a rede, por exemplo, non? Ou a través dun móvil ou a través da tablet. Entón, que se reflexione e que os medios esteades enriba disto, para min xa é positivo. A prohibición aínda deberá concretarse no marco legal, pero todo apunta a que marcará un antes e un despois no acceso das persoas menores ás redes sociais en España.